Somos un pobo de artistas, por iso o día 2 de xullo imos estar en Moneixas para celebrar a Foliada da Memoria, onde a violencia franquista pousou barbarie e silencio, nos imos a chegar música e fraternidade. Día 2 de xullo en Moneixas, Lalín, a Foliada da Memoria. Medre a memoria.